Moi ben. Bueno, moi buenos días, vamos a dar comienzo a esta sesión última do ano, esta son esta convocatoria ordinaria con 3 puntos no orden do día, un deles a aprobación das actas da sesión anterior, tanto ordinaria do 27 do 9 como a extraordinaria do 1 do 12. Non sei se há un comentario destas actas. Non, vamos, entonces enténdense, se non hai ningún contra nin abstención, enténdense toda a comunidade. Está perfecto. O punto 2, a extensión de decretos das sesións ordinarias da plenaria do 27 do 12 e 23. Supoño que pasaríamos os decretos todos ustedes e, bueno, non sei se ten un comentario, se non, pasamos ao punto 3. Este punto 3 é o expediente das reinsultas do convenio que temos entre o Concello e a Entidade Pública de Agua de Galicia polo tema da edad. A non nos afecta neste caso nada porque o tema que cambia era un pouco solidariedade, non secretaria. Como é? El 30 de marzo hicieron un reajuste de anualidades que por lo que se ve no llegaron a ejecutarlas, entonces ahora las cambian, las reajustan en el 23 y en el 24. Claro, a ver, a nós neste caso que afectar neste tempo é a secretaria das obras, porque non é. Pero, bueno, como no convenio poñían outras cantidades, pois temos que ver a aprobar aquí, por teñen para o 23 poñen 1.775.375 céntimos e pasa ao 24 562.515,42 e antes, non sei como y ahora tienen ejecutados 740.083,03 y pendiente de ejecutar 1.417.744,14. que deben pasar todo para o 24, non é? Entón, eses cambios de número no tema do convenio con eles. Non sei se ten Unha pregunta solamente. Para cando tienen previsto... Eles, André, falan de 1 de maio sin entregada xa. Despois já teñen que levar mantimento un ano, a empresa que foi executada ten que levar mantimento un ano. Pero eles, segundo me dixen un catálogo de obra, teñen pensado ter a rematado a 100% no 1 de maio. Eso foi o que teñen previsto, para maio entra en funcionamento xa. A rede de colectores activa ao máximo de Burgo, esa non van a cambiar. Iban a comer, No, creo que non, porque se cambiar a meter-se na longa do tempo, eu creo que cambia e desde o curso de arriba, non sei se meten 5 metros ao final do entronco, que desde a zona do verano na cambia, eu creo que vai ir un pouco máis acerquisada da produtora. vale. Sí, pero eles son, bueno, eles claro que dixo mesmo que está encargado aí, dixo que era para o mês de maio, teñen máis ou menos previsións con todo o que teñen de subcontrato e todo, de ter a obra rematada para entregar o seu entrar en funcionamento no mês de maio. Bueno, vou preguntar máis. Aprobamos todos estes cambios no convenio. Vale. Bueno, pois, eu vejo que comprobo unha pregunta, e se non hai, pois... Tá, sí. Teño unhas preguntas sobre... Bueno, era no último pleno, xa iban aos orzamentos, pero despois do debate dos orzamentos, ese é un espazo de lecer ecolóxico do Concello, esa que foi adjudicado a Antonio Fillón, eso que obras vai a executar? Debe ser, eu non é a vez pequena que se dedicamos agora, son de 15.000 euros, non, ou 15.000 algo. Son 32.000 euros. Son la dos árboles. Esa do sabe. Esa é outra ciña esa terna que estaba aí de Casa Goianas e... Aí sí que estaba aí, estaba aí medio nublado, que entonces, a ver, non estaba comido casi non, porque o suelo toda a vida Goianas, de todo o terreno, tiño aí un pouco como a copia de todo. Entón, aprobou que está de acordo con o acordo que se meteu neste tema deste tema de vida mental e financian 80%, non? Ou 80%, creo que. Entón, os que van a fazer, vou tirar un pouco eso, poñen unha mesa, son usáramos e poñen unha fonte, nos posteriores, ou que tens que cambiar, además cambiar un pouco ese curro por lá. Primeiro estaba, esa parede de bloque estaba casi querendo para hacer, moviese todo. Entón, bueno, consigo ir, ao menos, fazer unha pequena zona de descanso. O sea que esa parcela era do Concello. É do Concello, que eu non hai moitos anos que me teria que era do Concello esta esquina. Realmente pensaba que era do Goianas. Hasta o día mirando os inventarios de bens, e aparecía a finca ese, a finca non é, esta que eu quixera ter finca, ese outro que ten aí Goianas, onde fica aí, pero isto non é Goianas, non é isto é do Concello. É que contai tamén, mas dixo-me que si, isto é, a vinte da parcela que é do Concello. Pois nunca ninguén botou a mão ao tema ese. Entón, bueno, polo menos cambiar un pouco
a zona máis e fazer tamén unha pequena área de descanso un pouco, pasa por aí tanto para peregrinos como veciños, ben sí. Outra pregunta máis, agora xa que sacou o Sareb a renta nas parcelas do polígono, non sei se, bueno, que previsións ten o Concello, se esas parcelas hai interesados nelas. As que salieron agora a venta non son o do Sareb. A Sareb ten, vamos investigando, a Sareb ten unha parte de parcelas xa adjudicadas dos primeiros lotes que houve. Estes salieron outro día que, por certo, que o do desierto, que nos proponían que era un subasta notarial. Son unha información que teño, non tampouco quero dicir que sea ao 100% a mellor a información que sea veraz e tal, pero eran unhas parcelas que lle quedaban na masa cursal de mediación de Fadesa, que son 200 e pico mil metros. Eu entendo que ao final esas parcelas irá tamén a Sareb o que las acoller, entón se fai case a totalidade do ámbito, e despois a idea a Sareb que ten esa apoiada. Duas resultantes como tu digo, nosa idea que ten é sacarlo para adiante, pero a traba de puñía que había que lle faltaba sobre un 40% ou 38, 40% de superficie. Entón, claro, tiñan que ir a un convenio de compensación ou... O sea, que esas que salen a venta non son... Non son da Sareb. Esa prensa sabía que eran do Sareb? Sí, pero que esa noticia se dixeron ao correo que se pita aí na mano. Despois informeime, non, ainda eran os activos que tiña a masa cursal de Fadesa sin sacar os últimos activos. Entón, bueno, entrou fixo liquidación total, e esa foi a que saliu, que non foi subasta de xogada, foi subasta notarial. Eu vim outro día, entrei, era subasta notarial. E según me comentaron a mí, creo que incluso todo o desierto non se presentou ni ela. Entón, supoño que agora, ao mellor, vía convenio, coloquei as Sareb, entón Sareb se fai con toda a superficie. E o Sareb ten intención de desarrollar? Sí, ten intención de desarrollar o tema de sacarlo adiante. E despois hai algún vecino que nos pregunta se se está traballando na modificación do plan xeral esta que vai afectar a núcleo rural. Andamos con eso, andamos a ver se o ano se contrata, se fixemos moi ben o valor que nos ajunta, para ver como buscar a maneira que sea o camiño máis curto e máis áxil para que teña menos retraso, porque moitas veces estes temas o que retrasan moitísimo son os informes historiales, te metes con patrimonio, aguas, todo iso, retrasan moitísimo. Entón, andamos buscando as maneiras que xa sea o camiño máis curto para facilitar o canto antes o tema. Despois, o outro día comentaron que fora a Diputación o tema da modificación da pista esa que se iba a facer ao lado do campo. Se vai aprobar, as películas, se vai ver. En que a modificación en que consiste? Consistía que cambióuse un pouco, cambióuse un pouco a ubicación que estaba a meter de control ao tema do taluz, meteuse un bordillo para que as águas arrastra non invadiran o tema, e que máis se meteu algo, afectou tamén un xigado aglomerado, 3 ou 4 cousas, pero como había unha edición superaba nas unidades máis 10%, houve que facer mandar lá para que robaran para o pleno, neste caso, de educación. Creo que levaron, xa leva lá 2 ou 3 meses, si, creo que desde setembro, por aí, ou outubro, pero levaron este último, incluso, porque claro, tuvo que pasar a planes, de planes tuvo que pasar por contratación, non sei, que non por... Es por intervención, é todo retrasado, pero xa levaron este último pleno, se pode que chegou a resolución para xa poder continuar con a variante. Bueno, pois non hai máis cousas, levantamos a sesión.